Esta é outra cuestión que ten unha resposta ben sinxela. Non, para nada. Parece que sí, porque os ves manexar unha tablet, un móvil así cos dediños, e parece que fan moitas cousas. Pero se os sacas de Snapchat, de Instagram, de YouTube, WhatsApp, e 4 cousas máis, están moi perdidos. Non saben discriminar se unha información que atopan en internet é verídica ou non. Non saben moi ben que responsabilidades legais teñen co que fan en internet. Non saben quen pode ver o que suben ou non. É como se me dis que un rapaz, porque naceu nunha casa na que hai armarios, sabe utilizar os armarios. Non, hai que contarlle, mira, non teñas todo ciscado polo teu cuarto, meteo no armario. Ou casi todos nacimos en casas nas que había automóviles. Non tivemos que sacar un carné de conducir? Pois, cos ordenadores pasa o mismo. Necesitamos unha formación, necesitamos que alguén nos explique como utilizarlos. Así que de nativos digitais, nada.